estamos de acordo en que a súa obra é extraordinaria, pero hoxe ímonos fixar nos detalles, ímonos centrar nos seus versos, nas liñas dos seus contos, das súas novelas, para recoñecer en elas todo o sentimento e toda a calidade que ten a obra de Rosalía de Castro. A tanto a indigna preocupación que contra a nosa terra existe, que aínda os mesmos que puideron contemplar tanta hermosura, inda os que penetraron en Galicia e gozaron das delicias que ofrece, atrevéronse a decir que Galicia era un cortello inmundo, e estos eran quizais fillos daquelas terras abrasadas de onde hasta os paxariños foxen. Que diremos a esto? Mollo na propia sangre a dura pruma, rompendo a vena hinchada, e escribo, escribo, para que? Volvede ao máis fondo da ai alma, tempestosas imaxes, ide a morar cas mortas relembranzas que a man tembrosa no papel só escriba, palabras e palabras e palabras, da idea e forma inmaculada e pura, donde quedou velada? Mentres cerraba a noite silenciosa os seus loitos tristísimos en torno da estranxeira na súa patria, que sin lar, sin arrimo, sentada na varanda contemplaba cal brilaban os lumes fuxitivos. Vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Vendéronlle o carro e as leiras que tiña, deixárono soio coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me dabo, pois vou polo mundo pra ver de ganalo. Galicia está pobre, probe, e a Habana me vou, adiós, adiós prendas do meu corazón. Cando ninguén os mira, vense rostros nubrados e sombriscos, homes que erran cal sombras voltexantes por veigas e campíos. Mañán Dios nos acoche, no sembrante a alegría, no corazón o esforzo, e a campana harmoniosa da esperanza lonxe, tocando a morte. Unha tristura, a outra unha alegría. A tristura é ver como as novas xeracións van perdendo o referencial do simbolismo que Rosalía de Castro significou para Galiza. A alegría é ver como se vai superando por distintos estudosos da figura de Rosalía esa, digamos, estigma da Rosalía tristoña, da santiña, da mullerciña afogada nas súas penas e nas súas angurias, e se chega a unha Rosalía máis coraxosa, se está estudando desde outros vórtices a unha Rosalía máis combativa, máis loitadora, máis feminista, máis social. Pasaxeira nube, para moitos é que apenas deixa rastro. Outros os golpes alevosos sinten que lle asesta con negra traidoría dende o comenzo o fin da vida escrava. Pero non a ven, anque a mirada tendan arrededor para evitaren, cantos o seu bafo pestífero non atopan no espazo, nin na terra, nin no mare, anque ela en todo está, sempre dañida. Miña reina. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra. Airiños, airiños, aires, airiños, levaime pra ela. Sin ela vivir non podo, non podo vivir contento, ca donde queira que miro cóbreme unha sombra espesa, cóbreme unha espesa nube, tal preñada de tormentas, tal de soedás preñada, que a miña vida envenena. Si pronto non me levantes, quizais xa non me conezan, que a freve que de min come vaime consumindo lenta, e no meu corazonciño tamén traidora se ceiba. Fun noutro tempo encarnado. Aniversario do seu nacemento. Os actos nos que hoxe estamos a reivindicar en toda a nación, Compostela, Vigo, A Coruña, Ferrol, Lugo, Ourense, Betanzos, queren dicir alto e claro que foi levada a Bonaval pola sociedade galega, consciente naquel momento da necesidade e transcendencia de rememorar publicamente a Rosalía e visualizármonos no presente con ela, en ela, como pobo.